Ola, no titorial de hoxe conxugaremos o verbo saber. Comezamos! Hoxe imos conxugar o verbo irregular saber. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. Moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular saber. Moi importante! Sen verbo non hai oración. Modo indicativo. Presente de indicativo. Eu sei, ti sabes, el, ela sabe, nós sabemos, vós sabedes, eles, elas saben. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu sabía, ti sabías, el, ela sabía, nós sabiamos, vós sabiades, eles, elas sabían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu souben, ti soubeches, el, ela soubo, nós soubemos, vós soubestes, eles, elas souberon. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu soubera, ti souberas, el, ela soubera, nós souberamos, vós souberades, eles, elas souberan. Futuro de indicativo. Eu saberei, ti saberás, el, ela saberá, nós saberemos, vós saberedes, eles, elas saberán. Futuro condicional de indicativo. Eu sabería, ti saberías, el, ela sabería, nós saberíamos, vós saberíades, eles, elas saberían. Modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu saiba, ti saibas, el, ela saiba, nós saibamos, vós saibades, eles, elas saiban. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu soubese, ti soubeses, el, ela soubese, nós soubésemos, vós soubésedes, Eles, elas soubesen. Futuro de subxuntivo. Eu souber, ti souberes, el, ela souber, nós soubermos, vós souberdes, eles, elas souberen. Modo imperativo. Sabe ti, sabede vós. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é: eu saber, ti saberes, el, ela saber, nós sabermos, vós saberdes, eles, elas saberen. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo saber, xerundio sabendo, participio sabido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste titorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ámbolos dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular saber. E agora... Tócache. En parella. Eu soubese, ti sabes, el, ela sabía, nós saibamos, vós saberdes, eles, elas saberían, cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu soubese, pretérito imperfecto de subxuntivo. Ti sabes, presente de indicativo. El, ela sabía, imperfecto de indicativo. Nós saibamos, presente de subxuntivo. Vós saberdes, infinitivo conxugado. E eles, elas saberían, futuro condicional. ¡Xenial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profearacelis.com. Graciñas.